Arreglo botas, paraguas e mulleres. Traigo la roda de la molandeira pra fiarlle aquel que queira. Ya todos descobre igual, por navallas tres perriñas e por tixeiras un real. Dalle na roda, dalle madeira pra fiar aquel que queira, e cuchillos e navallas e tixeira. Dalle na roda, dalle madeira pra fiar aquel que queira, e cuchillos e navallas e tixeira. Cuando salí de Galicia a correr el mundo entero, fui por grandes ciudades con ventanas e balcones. Dalle na roda, dalle madeira pra fiar aquel que queira, e cuchillos e navallas e tixeira. Dalle na roda, dalle madeira pra fiar aquel que queira, e cuchillos e navallas e tixeira. Cuando salí de Galicia, salí bien acompañado de unos cuantos harajanes como los que tengo al lado. Dalle na roda, dalle madeira pra fiar aquel que queira, e cuchillos e navallas e tixeira. Dalle na roda, dalle madeira pra fiar aquel que queira, e cuchillos e navallas e tixeira. Viña dicindo unha nena no coche de Trabadense que pra ser bon para fueiro hai que nascer en Ourense. Dalle na roda, dalle madeira pra fiar aquel que queira, e cuchillos e navallas e tixeira. Dalle na roda, dalle madeira pra fiar aquel que queira, e cuchillos e navallas e tixeira. Traigo la roda de la molandeira pra fiar aquel que queira. Afilador e paragüero. Imos dar comenzo á charla coloquio deste 12º ciclo. Como sempre os digo que apaguemos os móviles e a primeira na frente, os poñemos no modo avión, pero hoxe casi casi en modo avión, mellor que en modo silencio, e que podamos ter a charla máis ou menos tranquila e relaxada en ese sentido. Como sabedes, esta é a 1, 2, 3, 4, 5, 6, é a sexta charla deste ciclo, que sabedes que son 8, e a 95, a 90, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, a 94, dende comenzamos esta aventura de facer estas charlas coloquio aquí no Concello de Outes. Como sempre, antes de nada, dar as grazas ao Concello, ao Centro Social. Sabedes que isto sempre está maravilloso e colocado e con moita eficacia e eficiencia, o Centro de Saúde de Outes, a Disbismur, a Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros Noia, que é a que nos fai o obsequio que despois lle imos dar ao ponente de cada charla, que é a Ponte do Ruso, feita polos propios membros de Adis Bismur, co cual queda claro que é unha artesanía, non hai ningunha igual a outra. A Asociación Cultural Terra de Outes, xa vos comento sempre que Vicente e a xente que ven de Terra de Outes pois xa nos está grabando e xa calquera que o terminar a charla quera volver a oíla ou pasarlle a un veciño ou un familiar, pois non ten máis que ir ao Facebook e ali aparece a charla de hoxe, a parte do panel, etc. E a Xerencia de Xestión Integrada de Santiago, que é a que nos dá o visto bo para que podamos realizar este tipo de actividades. Hoxe temos bueno, unha charla diferente, como vedes, e unha charla un pouquiño especial polo que está sucedendo no estudo que elaboramos no Cruceiro de Ro. Sempre que falemos deste tema, e hoxe máis, porque hai moita xente aquí que está implicada no estudio e outra xente que non está, pero que temos que ter moito cuidado cando falemos deste tema, é un tema serio, un tema delicado, un tema que Que moitas veces pode crear alarma, pero bueno, canto máis sepamos sobre elo, estaremos moitísimo máis concienciados do que de verdad está pasando co tema do gas radón e algunhas localidades. Nós temos o estudo para que estedes todos en antecedentes do que estamos facendo desde o ano 2015. Comenzamos ese estudo aquí en Outes, alarmada a xente do Cruceiro de Ro polo que estaba pasando en algunhas bueno, familias que vivían nunha zoa concreta do cruceiro. A partir de aí, pois, nos puxemos en marcha para facer o estudio e intentamos valorar simplemente se a prevalencia que existía de cancro na zoa era relacionada ca prevalencia que se estima en unha población determinada e, bueno, nos levamos unha sorpresa moi desagradable que confirmaba os datos que nos decían previamente esta xente que falou con nós. Entón, se a prevalencia estimada de cancro nunha poboación determinada está entre 3 ou 4%, nós estudiamos 26 casas e en 23 delas apareceu un tumor, en algunha dous e en unha casa tres. O que nos salía un 28%, perdón, un 78% en casas, 78, de 26 casas 23, e estudiada a xente, evidentemente, para ver que pasaba en esas casas, de 80, 83 persoas estudiadas, en 23 persoas nos saleu que era un cancro, que había polo menos un cancro. Eso era un 28%, un 28,2 creo que sale exacto. O que quere decir que é un 25% máis de a prevalencia de cancro estimada nunha poboación determinada. Eso nos alarmou, nos levou a facer un segundo estudo para confirmar, os datos foron prácticamente iguales, no ano 2017, en marzo se fixo, e, claro, unha vez que temos estes datos, o que fixemos foi poñernos en contacto, pois, ca xente que sabe desto, primeiro con Saúde Pública, que ahora vos presentarei o Dr. Barros Dios, e despois ca xerencia do Sergas. Con Saúde Pública, pois todo foron facilidades, todo foi intentar dar a información máis veraz e máis científica posible do que estaba sucedendo. Co Sergas non foi así, eu tuve unha entrevista persoal co xerente do Sergas, onde lle fun a explicar este tema, foi en decembro, dixo que en un mes que non me preocupara, que iba a falar con Saúde Pública, cos oncólogos, con unha serie de xente, non sei o que fixo, pasaron 3 meses, lle mandei un correo, non me contestou, lle mandei un segundo correo, tampouco me contestou. Ora ten unha carta certificada e firmada, por a ver si nos fai algo máis de caso, por todos os afectados da xente do Cruceiro de Ro e unha carta que explica isto que vos estou explicando a todos vos. Que quero decir con isto? Pois primeiro que a información é a que nos vai a quitar a alarma. Evidentemente a situación está aí, non porque teñamos máis información van a desaparecer os cancros, non vai a ser así, non vamos a ter unha solución a corto prazo, xa o sabíamos, non vamos a encontrar unha causa definitiva a corto prazo, tamén o sabíamos, pero si temos xa algún dato que nos está indicando que mellor temos que ir en unha dirección determinada, independentemente de que despois as autoridades que se teñen que encargar desto, pois fagan outro tipo de actividade, non? Que non o sabemos o que van a facer. Saúde Pública sí que se prestou tanto a vir aquí e estar cos veciños como estuvemos pois unha hora falando, intentando solucionar preguntas que temos todos, pero por parte da Administración non temos esa resposta, é unha pena, pero bueno, esperamos que a partir de agora, pois, podamos ter polo menos que alguén se interese por nós e que nos dé unha resposta, non? A mellor as solucións son máis difíciles, pero sí dar unha resposta ao que está pasando e intentar solucionar moitas das preguntas que temos, pois bueno, quizás sí se poda facer. Temos a sorte hoxe de contar con Juan Miguel Barros Dios. Ele é meu primo, que o sepades, directo. É profesor titular de Medicina Preventiva e Saúde Pública, é director do Laboratorio de Radón de Galicia e é facultativo especialista de área de Medicina Preventiva e Saúde Pública do Hospital Clínico. Nos vai a dar unha charla con un coloquio posterior que, bueno, que espero que clarifique e que por lo menos nos responda a moitas das preguntas que temos, que son moitas e eu creo que moi importantes, e sería, ollo, o importante da charla primeiro quitar, é dicir, tendo información alarma sempre menos, pero tampouco pensar que vai a ser o radón o que vai a ser causante de todos os problemas, non para nada, de acordo? Se dixemos desde o principio que era multifactorial, entón, a partir de aí, El nos vai a falar de a exposición ao gas radón nas vivendas e postos de traballo, un factor de risco para o cancro de pulmón. En eso se vai a centrar a charla que nos de Juan e que veredes que, bueno, aparte de moi didáctica, pois espero que clarifique moitos dos temas. Eu, sin máis, evidentemente dándolle as gracias a Juan, como dixen antes, ao Centro de Saúde, Centro Social, etc. E evidentemente a todas e a todos vos, porque, insisto, sin vos isto non ten así moito xeito. Grazas a todos. Moi boas tardes. Antes de nada, quero agradecer o convite que aquí meu primo me ten feito xa desde hai moitos meses. A data estaba reservada nesa axenda tan brutal que as clases, o hospital, o laboratorio me deixan libre e eu nunca me neguei ni me sigo negando a estas, o que eu chamo estas labor de apostolado sobre clarificar e informar, que é non somente é un dereito, sino un deber noso dos que sabemos a priori algo máis que o común dos cidadáns, non? E isto é o que pasa co tema do radón. Precisamente para loitar contra a desinformación ou a mala información que moitas veces se anda a producir, o que pretendemos con estas charlas pois non é máis que centrar o tema nos seus xustos extremos, non? Bueno, o radón no, significa, consiste nun gas noble. Cando definimos gas noble, quere dicir, recordaredes do bachillerato, pois un gas que non se combina con ningún outro. En fin, está aí el radón, el neón, el criptón, todas estas series, todo na tabla periódica, a parte dereita, a columna última, pois son os gases nobles. Bueno, pois o radón non se combina con ninguén e é, a ver se si consigo chegar antes de. Está claro que está mal colocado o que eu quero decirvos, aquí está. A ver, consigo. Isto é a cadea radiactiva do uranio 238. O radón é o único elemento químico gaseoso de esta cadena de desintegración. Os elementos radiactivos se caracterizan por ter varios isótopos diferentes. Que son isótopos? Son elementos diferentes dun mesmo produto. É dicir, que hai un uranio 238, perdón, un uranio 238, hai un uranio 235 que se soe chamar torón, porque, perdón, torio, e que produce tamén gas radón. Fixádevos. O que pasa co uranio 238 é que vai descompoñéndose, emitindo partículas radiactivas, ben alfa, ben beta, e hasta que chega ao radio 226, que directamente produce o único elemento gaseoso, que é o radón 222. A outra serie, o 235, produce radón 220. Non nos interesa. Por qué? Porque este, o 222, é realmente o que supón o 80% de todo o gas radón que produce a corteza terrestre. Vale? Por lo tanto, vámonos a centrar no que mayoritariamente nos interesa. Pero, cando decimos que o radón é un gas radiactivo canceríxeno, vale? E así o defineu a Organización Mundial da Saúde no ano 88, vale? Non nos referimos somente ao gas radón, sino aos seus descendientes polonio 218 e polonio 214, sobre todo. Todos eles, como vedes, producen, emiten unha partícula alfa. Pois ben, e cando, perdón, cando producen esa partícula, cando desprenden esa partícula, se transforman en outra cousa. Isto é a base da radioactividade e concretamente das cadeas de elementos radiactivos, como é o caso do uranio. Bueno, Vámonos a centrar aí. Sabemos que, polo tanto, son tres: o gas radón, o polonio 214 e o polonio 218, fundamentalmente, e, como vedes, a cadea de desintegración continúa, porque o polonio 214 pasa a chumbo 210, a bismuto 210 e a polonio 210, e el último elemento de la serie que xa é, como se di isto, estable, é dicir, que xa non se degrada máis, é o chumbo 206. Donde está o risco para a saúde do radón e dos seus descendentes? Pois precisamente en que cando nós inhalamos o gas que se concentra nas casas, o risco está xustamente neso, porque aí fora na atmósfera non hai prácticamente gas radón, vale? Hai indicios, unhas cuantas unidades, un becquerel, 2 becquerels. Becquerel é unha unidade de exposición que se caracteriza por equivaler a unha desintegración radiactiva por segundo, vale? Conclusión: aí fora non temos risco nin problemas, pero isto é como un invernadeiro. Si de aí do solo, que é de onde ven, do subsolo onde está a casa ou o edificio, se concentra na casa, non sale, nin por fiestras, nin por portas, pois lóxicamente é o que estamos nós aspirando. O risco está precisamente na inhalación de gas radón que se vai desintegrando, producindo partículas alfa que van bombardeando as células da mucosa bronquial. De acordo? Isto exixe, lóxicamente, exposición prolongada. Isto non é un problema agudo. Estos son anos de convivencia, os anos que vivimos na nosa casa ou os anos que traballamos nun mesmo posto de traballo que poidan ter unha ou outro concentracións, soemos dicir, elevadas de radón, pero eu, os que estuvechedes ali antes comigo, escoitachesme de decir unha cousa: gran parte dos tumores pulmonares ligados a radón se producen con niveis de radón baixos ou moderados. Que pasa? Home, pois que, lóxicamente, canto máis radón, máis probabilidade hai de que algunha cantidade de radón poida producir o cancro. Por tanto, canto máis baixo consigamos ese nivel de radón, pois mellor. E iso é o obxectivo básico da prevención frente ao cancro de pulmón debido a radón, é evitar o noso contacto, a inhalación de gas radón que poida haber na nosa casa ou nos nosos lugares de traballo. Vale? Eu anteriormente puxen aquí unha diapositiva que o que pretende é demostrar unha cousa. Fixadevos, teño falado de exposición, unidades becquerelios metro cúbico, vale? Pero isto é o que nós papamos, por así decirlo, vale? Pero o que entra no noso organismo, igual que a outro tipo de radiactividade calquera, cando nos sometemos a unha placa radiográfica ou un traballador de unha central nuclear ou dun servicio de rayos X ou vamos, de radioloxía ou de radioterapia, que por lei de probabilidades tería unha maior probabilidade de verse exposto, a priori non tiña por qué, polos sistemas de seguranza, lóxicamente, que hai, tanto nos hospitales como nas centrais nucleares, pois internacionalmente está descrito que unha persoa non debe superar anualmente os 2,4 que milisieverts. Perdón polos palabras estos, que xa sei que son difíciles. Esta é a unidade de dose efectiva, é dicir, o que realmente absorbemos nós dentro do noso organismo de radiactividade. E, o casualidade, estes 2,4, a mitade del, que aquí non está, pero despois verémolo, a mitade destes 2,4, 1,2, son de exposición a radón e equivalen a 200 becquerels. Esta é a razón de por que até o de agora e moitísimos países europeos en do mundo manteñen como unidade de exposición, unidade non, nivel de exposición que non debe ser superada os 200 becquerelios. Vale? Había unha razón científica para manter os 200 becquerelios. Razón pola cual nós no noso laboratorio mantemos os mapas cos 200 becquerelios. Isto que se han pasado, en fin, por el arco de triunfo, si me permiten la expresión vulgar, los legisladores europeos aumentando a 300 becquerelios cuando los americanos teñen 148, Se me permitides falar do meu libro, hai uns meses publicamos un editorial nunha revista europea de respiratorio, a máis importante europea, donde falábamos desta contradicción. É dicir, que pasa? Que los europeos somos máis resistentes que los pobres americanos. O sea, los americanos ya se ponen malos a los 148, pero nosotros hasta los 300, aquí muchachotes fuertes. Es una contradicción manifiesta, ¿verdad? Oiga, pongámonos de acuerdo, que todo el planeta tenga unos mismos niveles de, digamos así, de recomendación de no sobrepasarse. Bueno, adelante con esa tema. Fíxense ben. Para la gran mayoría de las personas, la exposición de fuentes naturales explica la mayor parte de la dosis anual total de radiación ionizante. Esto también venía a cuento de esto. Fíjense. La radiación médica, 0,62, ¿vale? Dental, medicina nuclear, ¿vale? Es decir, la mayor cantidad de radiactividad que notamos cualquier habitante de este planeta se debe a la radiación natural. Pero bueno, como es natural, no debe ser mala. Esta es la teoría que algunos barajan, porque si no, no tiene explicación la ausencia de legislación y la tardanza por implantar legislación y prevención del ciudadano, ¿vale? Pues recuerden esto, la máxima cantidad de radiactividad es natural, procede de la corteza terrestre. Y no es necesario ser piloto de Iberia ni azafata, que esos están mucho más sometidos, o traballador de central nuclear, porque esos firman un contrato donde xa saben o que se expoñen, vale? Y saben que su riesgo de radiactividad allá cósmica es mucho mayor, tres o cuatro veces más que esos 2,4 que aí temos, vale? Que pasa? Ya non me pasa. Uf. Me tengo que dar lo que tengo. Espera, que igual está ao revés este. Este está ao revés. No, la base, está la base funcionando y esto está O láser, sí. Ah, está. No logo. Se quedou bloqueado o ordenador. Máis descriptiva que a anterior. Aí ven, por exemplo, como a radioactividade natural é o 82% e deso, de todo o total, o 55% débese ao radón. É dicir, que estamos totalmente expostos permanentemente desde o primeiro momento do nacemento ou, se queredes, incluso antes, desde o embarazo, xa estamos, digamos, expostos, vale? Bueno, un radionúcleo, la radiación ionizante es suficientemente energética como para movilizar los electrones de los átomos. Esa radiación ionizante puede ser electromagnética como rayos X o rayos gamma, o partículas subatómicas como patrones o neutrones, como protones o neutrones, o las partículas alfa. Una partícula alfa no es más que la reunión de dos protones y de dos neutrones. Es la partícula radiactiva más gorda, es decir, más pesada. De aí que nun tempo a xente, digamos, os científicos non acababan de convencerse de como unha partícula tan pouco penetrante podía ser canceríxena ou podría producir as mutacións. Agora veremos un momento isto. Bueno, que é o radón? Xa o dixemos un pouco, é un gas radiactivo procedente do uranio en orixen e directamente do radio, que son elementos químicos que están en moitas pedras, en moitos minerais, vamos, fundamentalmente uranio, polo que nos toca a Galicia tamén hai que recordar a pizarra, que tamén ten gran cantidade de uranio e, polo tanto, probabilidade de emitir, lóxicamente, o radón. Bueno, este vai ser o croquis desta exposición, os efectos fundamentalmente do cancro de pulmón, tocaremos si hai ou non referencias. A que poida producir outras enfermedades e, por suposto, que actividades de saúde pública se deben de ou hai iniciadas, panorama internacional e legislación vixente actualmente. Miren, esta é unha foto que o meu compañeiro Alberto fixo en Estados Unidos, hai xa 2 veráns, máis ou menos. Isto é a entrada dunha mina donde se lle informa a xente que a exposición por tiempo prolongado al gas radón puede ser peligroso para su salud. Esto actualmente. Por que? Porque antiguamente no solamente no consideraban peligroso, sino que iban allí a realizar las estancias para respirar el aire sano cargado de radón en las minas, sobre todo para los enfermos respiratorios. Esto es así. Incluso amenizado con guitarra, como vemos, non sabemos si con canciones de Johnny Cash o de Donovan o de quien fuese, ¿verdad? Por lo tanto, no siempre se consideró al radón un problema, sino al revés, algo parecido. Les advierto una cosa: todavía hay folletos de algunos balnearios de Galicia que anuncian las maravillosas aguas radiactivas como milagrosas. Y quiero hacer un paréntesis. Nada, yo no pongo en duda la capacidad de las aguas, sean o no radiactivas, para algún efecto, en fin, deletéreo, bueno, maravilloso, para determinados procesos patológicos, sobre todo de tipo músculo esquelético o respiratorio, ¿vale? Pero lo que sí niego es que la radiactividad sea un beneficio para, digamos, la salud de ningún modo, ¿vale? Perdón, me estoy dando para atrás, lo voy a empezar otra vez. ¿Cómo empezó el conocimiento científico sobre el radón? Pues básicamente con los mineros del uranio. Cuando alguien descubrió que la mortalidad de los mineros del uranio era máis de tres veces superior á mortalidade da poboación xeral. Vale? Aquí temos unha reunión sobre datos de mortalidade por cáncer pulmonar entre mineiros expostos ao radón e as minas de, pois, Colorado Plató, Ontario, tal, Canadá, República Checa, etc. As mortes que se había de esperar si estes mineiros morresen, digamos así, a la velocidad ou a la intensidad da poboación xeral eran 756. Cantos había de verdad mortos por cancro pulmonar? 2627. Canto é o cociente deses dous valores entre os esperados e os observados? Bueno, tiña que ser ao revés, isto está cambiado. 3,5. Dito de outro modo, por cada morto da poboación global, xeral, por cancro de pulmón, había 3 mortos e medio, con perdón, entre os mineiros. Por lo tanto, foi a primeira evidencia científica de que algo producía este gas. Bueno, vale? Bueno, isto xa está dito, o radón é a fonte do 50% da radioactividade natural, esta é a equivalencia que vos decía, 1,2, a mitade do 2,2 da efectividade. Que pasa? Por que é realmente un factor de risco para o cancro pulmonar? Pois porque o radón penetra por todo canto entresijo podades imaginar, vale? As fendas que poida haber no solo máis baixo, ese que está en contacto ca terra, a traverso dos conductos, ben sexan de auga, de electricidade, de saneamento, etc. etc. Ao redor de eses canais, de esas entradas, el gas se cuela de mala manera. El gas natural, que está también cargado muchas veces, depende del tipo y de la procedencia, también de gas radón. ¿A traverso de donde? Dos propios elementos de saneamento, da taza do váter, por exemplo, vale? Logo podo comentaros un caso directamente sobre este caso, ¿no? A traverso das ventanas. Isto é un pouco exagerado por parte destes señores, porque acabo de decir que aí fora non hai prácticamente radón, por tanto esta frecha houbera sobrado. Salvo que me digan que están extraendo o aire desta habitación e que este aire sube para aquí outra vez, vale? E, por suposto, o material de construcción, que, por certo, dito sea de paso, ninguén sabe canta radiactividade ten. Alguén sabe como fan os ladrillos, como fan o cemento ou o formigón, con que elementos, canto radón ten? Ninguén o sabe. Canta radiactividade teñen eses produtos? Ninguén sabe, vale? Por lo tanto, tampouco é cuestión de achacarlle o radón, pero bueno, a pedra, como dixen a xente que estaba ali antes, a pedra granítica que teñamos nas nosas paredes non intervén no total de radón que teñamos aquí dentro en máis dun 20%, de acordo? Por lo tanto, o verdadeiro problema do gas que se concentra aquí mismo ven de aí abaixo, vale? E diredes: "Obvio, pero como viene si aquí hai un maravilloso terrazo precioso e tal?" Pois é igual, a traverso de estos, das unións, das fendas pequenas, dos poros poquiños que poida haber, etc. etc. As cámaras de aire. Mire, es que mi arquitecto me ha dicho que mi casa tiene unas cámaras de aire muy buenas y muy tal. Líbrenos Dios de las cámaras de aire, porque algunas de ellas son justamente entradas del radón. Si no están bien ventiladas, es decir, si no hay un sistema que movilice el aire dentro de esa cámara de aire, valga la redundancia, pois lóxicamente a cámara de aire pode ser un foco tamén de inhalación, perdón, de exhalación de radón. Os conceptos, por certo, exhalación falamos cando se produce isto e emanación cando sale do material, vale? Bueno, aquí temos unha ilustración. El uranio pasa a radio, el radio a radón, y el radón se cuela a través de los poros de la tierra al interior de la casa. ¿Qué pasa con el radón si no lo quitamos? Pues fíjense, uranio, 4.500 millones de años. ¿Esto qué es? O que os químicos chaman vida media. La vida media es o tempo que tarda un elemento químico en dividirse a la mitad, bien en volumen, bien en masa. Bueno, pues 4.500 millones de años son 4,5 por 10 elevado a 9 millones de años. Cuando se acabe el uranio de ahí abajo, no es que estemos todos calvos, como yo ya, no, es que ya nadie nos recordará. Y siempre habrá uranio, siempre habrá radio, porque la vida media del radio son 1600 años, ya no son millones, pero son años, y sin embargo, el radoncito resulta que tiene solo 3,8 días de vida media. Es decir, cada 4 días escasos el radón pasa a la mitad. Ah, pero como tú no evites que venga de abajo, vuelves a tener más radón. Conclusión: por que critico os sistemas de aire acondicionado, ventilación, alarma para que no suba de no sé cuántos bequerelios? Porque es una chorrada. Es un parche. ¿Qué me importa a mí que tú pongas el ventilador en marcha cuando tienes un exceso por encima de los 300 y te lo haga sacar afuera? En el radón hay que ser radical. Y la única solución es evitar que entre en la casa. Punto. Y toda otra solución que se les dé, ojo, con una salvedad. No es lo mismo reducir un octavo piso donde encontremos niveles altos que una casa unifamiliar. Esto se entiende, ¿no? En la casa unifamiliar puedes hacer una obra en el sótano, ta, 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 ta. En un octavo piso tienes que poner de acuerdo, si son ocho pisos multiplicado como mínimo por dos vecinos, a 16 vecinos, ponerlos de acuerdo. Imposible. Imposible. Vale, y perdón por esta, pero es así, ¿no? Bueno, esto se da. Y alguien puede decir: "¿Pero puede haber radón en un octavo piso?" Pues mire usted, acabo de encontrarme hace poco, hemos revisado por si acaso era un fallo de la medida, un octavo piso en cierta ciudad gallega con 750 bequerelios. Un octavo piso, ¿vale? En Santiago, en una urbanización, ya hace más de 8 o 9 años, 580 bequerelios en un quinto piso. Por lo tanto, ¿qué ocurre? La solución hay que darla a todo el edificio, ¿vale? Más fácil en una casa unifamiliar, desde luego, pero si se trata de un edificio hay que ponerle. ¿Qué pinta aquí el Homer Simpson este? Bueno, pues fundamentalmente porque allá por los años 80, año 1985, este buen hombre llamado Stanley Watras pasó a la historia de Estados Unidos y a la historia del radón, por ende, que era un empleado de la central de Pensilvania, de la central nuclear de Pensilvania. Por cierto, la imagen no sé si es la de Pensilvania o la de Kentucky. Bueno, conclusión. Este hombre cambia de casa y al día siguiente de cambiar de casa vuelve a su trabajo. No sé si tuvo días de mudanza o no, pero bueno, vuelve al trabajo y saltan todas las alarmas de la central nuclear. Una fuga radiactiva en la central. Empiezan a buscar, a analizar y de tal, no encontraban dónde estaba la fuga. Pasan al tipo por el rastrillo otra vez y aquello subía por las paredes, la radiactividad. Van a súa casa y aquello era tremebundo. Los miles de bequerelios que tenía aquella casa. Casa nueva, recién estrenada, ¿vale? Desde entonces, ya en eso, dense cuenta que no ano 87 é cando a EPA, a Axencia de Protección Ambiental Americana, declara canceríxeno o radón e os seus descendentes. A JARC non o fai hasta un ano despois, o ano 88, por tanto foron os adiantados. E el caso del Stanley Watras este foi decisivo para tomar esa decisión. Bueno, efectos sobre a saúde. Bueno, factores de risco do cancro de pulmón, que é para o que realmente está estipulado que este gas é un factor de risco, unha causa de cancro pulmonar. Básicamente, do cancro pulmonar, a idade, a susceptibilidade xenética, antecedentes familiares, enfermidades respiratorias previas e o sexo, que aínda que hai estudios que din que a muller é máis lábil para padecer o cancro pulmonar que o home, que non parece moi claro. Por qué? Pois porque hasta o de agora os fumadores eran maioritariamente homes e había máis homes con cancro pulmonar, pero que agora esas tornas se están cambiando, vale? E as mulleres, con el hábito tabáquico, están xa chegando, en certa medida, non a prevalencia masculina, pero pouco lle falta en algúns lugares, non? Pero o que nos importa son os factores extrínsecos, estes eran os intrínsecos, os propios da persoa. E cal é o primeiro? Fundamentalmente o tabaco. Ninguén pon en dúbida, e eu que levo, insisto, 25 anos falando deste tema do radón, sempre a mensaxe que mando é: señores meus, o 80% dos cancros son responsabilidade do tabaco. Vale? El gran enemigo público é o tabaco para o cancro pulmonar. Ah, pero é que despois nos homes, e casi un 50 xa nas mulleres, vale? Radón residencial, segunda, como veremos, a segunda causa na poboación global, en concreto de fumadores tamén, e a primeira causa nos nunca fumadores. E isto é fundamental, vale? Según primeira causa en nunca fumadores. Por suposto, hai outros factores de risco, ocupación, dieta, etc. Non vamos a entrar nesta historia. Horror, no. Ah. Bueno, fixadevos, isto é unha información do País referíndose ao mapa, que se non recordo mal, de mortalidade por cáncer nos municipios de España. Bueno, e quero resaltar isto que está en recuadro. Dice: "Aunque la distribución del cáncer de pulmón se relaciona con el número de fumadores, los investigadores también apuntan a la contaminación atmosférica. Y en el caso de los pueblos gallegos, los científicos señalan al radón, un gas radiactivo que se origina de manera natural a partir del uranio del subsuelo. Pese a su poder cancerígeno, el Ministerio de Fomento lleva 2 años con un borrador de normativa contra el radón metido en el congelador". Bueno, vamos a romper una lanza por el Ministerio. Está colgado por fin en la página del Ministerio, del no sé qué de Industria y de Energía, Industria y Agenda Digital, que no sé lo que es eso, el borrador de Real Decreto que o que fai é traspoñer a nova normativa europea. Normativa que tiña que estar xa en vigor o 6 de febreiro pasado, é dicir, mes e medio hai xa, non? E sin embargo, aínda nada. Bueno, vamos a creer que sí, que en pouco tempo. Unos 300.000 edificios en España podrían superar en su interior los máximos recomendados por este gas radiactivo, según los cálculos preliminares que maneja el arquitecto Borja Frutos, amigo, por cierto, del Instituto de Ciencias de la Construcción Eduardo Torroja del CSIC. La adaptación de las viviendas con la instalación de un sistema de extracción de radón rondaría los 4.000 euros en el caso de viviendas unifamiliares de 100 metros cuadrados. E eu podo asegurarles de que incluso por menos se pode facer unha boa reducción de radón nunha casa unifamiliar de ese tamaño. Vale? Por cierto, esto de que los científicos hablan de los pueblos gallegos. No me miren a mí, ¿eh? Porque yo podía ser sospechoso de haber dicho eso, pero no lo he dicho yo. Lo ha dicho otro gallego, López Abente, que é autor deste Atlas Municipal del Cáncer en España. Y es vamos, el que puso de manifiesto que as mulleres, as xeneracións de mulleres, e a primeira edición do mapa é dos anos 90, polo tanto son mortas, mulleres mortas con idades de 50, 60, 70 anos en los pueblos de Ourense, cuyo hábito tabáquico, que yo sepa, es desconocido en esas generaciones, ¿vale? Entonces él ve que efectivamente hai unha sobremortalidade, o mismo que viron aqueles nos mineiros do uranio, el veo tamén para as mulleres de pobos do interior de Ourense, vale? Ainda que o vamos a ver, Ourense e Pontevedra son as dúas provincias máis machacadas polo radón en Galicia, vale? Bueno, este é o Código contra o Cancro. A OMS publicou no 2014 a actualización do Código contra o Cancro. Antes eran 8 ou 10, quero recordar, mandamentos, digamos así, e entre eles introduciu, lóxicamente, este. Isto é a versión inglesa, esta é a versión española. Averigua si está expuesto a radiación por niveles altos de radón en su domicilio. Redúzcalo. No dice más. E chega. Pero que isto antes non aparecía. No 2014 xa está introducido. Por lo tanto, como la Santa Madre Iglesia, que para los sanitarios es la Organización Mundial de la Salud, con sus vicios y sus virtudes, todo hai que decirlo, pois lógicamente o que teñen que facer agora os legisladores e os responsáveis sanitarios de todos os países membros é aplicar todo este, digamos así, catecismo, vale? Entre eles isto. Fíxense, dice: el 50% de las casas de Colorado, del estado de Colorado en Estados Unidos, tienen niveles de radón insanos. Isto que ven vostedes aquí, estes puntiños, que son? Pois as partículas alfas que están flotando por aquí probablemente neste momento, haxan moitas ou haxan poucas, vale? E, lóxicamente, o que nos medimos cando poñemos un boteciño destes, esta es la última versión del asunto, esto es un detector de radón. Por eso cuando ustedes crean que le van a llegar a casa un mamotreto y tal, olvídese, es esta caca, con perdón, ¿vale? Una cosa que es menor que un antiguo carrete de fotos, ¿vale? Por supuesto que ha tenido unha cierta evolución. Este foi o primeiro, americano. Este poñíamolo 3 meses tamén, entre 3 e 5 meses, mandábamolo a Estados Unidos, vale? Dependíamos deles, vale? A partir do mapa de radón, iniciamos con este modelo, xa de fabricación húngaro, a patente del asunto es inglesa, el siguiente fue este modelo y el actual es este, vale? Bueno, que medimos aquí? Pois a través destas dúas entradiñas penetra o aire cargado de radón, radón que se vai degradando, publicando, esto, producindo partículas alfa que van a un detector miserable que hai aí de 1 centímetro cuadrado, que non é máis que un plástico, un policarbonato, vale? Que se ve impactado polas partículas alfas. Pa, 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 vale? Que facemos nós? Revelar, como se fose unha foto, ese detector, ese plástico, metelo a un microscopio, o microscopio conta as partículas alfa e transfórmalas en unidades. É dicir, tantas trazas, tantos becquerels metro cúbico. E entonces nos dá a concentración por metro cúbico de ese unidade. Pero o que quero destacar é que a fracción que medimos é o que chamamos a fracción libre. Por qué? Porque hai un montón de partículas alfas que se producen a partir de aquí, deste subsolo, que se van a depositar nas paredes, nas mesas, nos cuadros, nas paredes, etc. etc. E que non, lóxicamente, tampouco as imos papar, de acordo? Solo papamos, inhalamos as partículas libres, o que se chama a fracción libre, de acordo? Y los americanos, con su típico pragmatismo, nos recuerdan, esto es una publicidad sanitaria de Colorado otra vez, si no recuerdo mal, en donde nos dice lo siguiente. 200 placas de rayos X, al año se entiende, equivalen a vivir a 200 becquerelios metro cúbico. Dicho de otro modo, el hecho de vivir durante un año en una casa con 200 becquerelios equivale a como si nos hiciesen 200 placas de rayos X. Nadie en su sano juicio permite que le hagan 200 placas, ni nadie en su sano juicio, médicos entienden, hacen 200 placas. Bueno, pero esta es la equivalencia. Y estos, como son muy pragmáticos, lo que quieren hacer es llamar la atención para que la gente entienda que la radiactividad natural no es ninguna broma. Y además no es en una sola persona, es en toda la familia que viva en esa casa. O en todos los trabajadores que trabajen en esa empresa. ¿Vale? Bueno, antes les hablaba, radón 222 emite la partícula alfa. La partícula alfa es un núcleo de helio, ¿vale? Que es otro elemento gaseoso, y que se transforma en polonio 218. ¿Por qué les decía antes que era difícil que los científicos antiguamente creyesen en la capacidad mutagénica? Pues por esto que ven aquí. La partícula alfa es incapaz de atravesar un folio de papel. La beta atraviesa el papel y además atraviesa unos milímetros de la dermis, ¿vale? Bueno, de la epidermis realmente. Y por supuesto ya la partícula, la radiación gamma, esa que vemos en los hospitales y tal, pues necesitamos el hormigón armado o los delantales de plomo para protegernos de él, ¿vale? Esta es la diferencia de las tres, o de los tres tipos de partículas radiactivas. Por lo tanto, la partícula alfa era la menos plausiblemente cancerígena, pero lo es. ¿Y cómo lo es si no es capaz de atravesar el núcleo celular? Pues, fíjense ustedes, de las tres es la más energética. ¿Qué significa esto? Es la capaz de producir un seísmo en la célula, o sea, un terremoto, digamos así, de cambio de presiones que produce la acción mutagénica, y esto está demostrado en mucosa respiratoria, tanto de animales como de humanos, bombardeando esas células con esa mucosa, con partículas alfa, ¿vale? Demostrada ya en los años 80, la capacidad mutagénica, razón por la cual la OMS lo declaró cancerígeno, porque si no, no lo hubiese hecho. Y ahí lo tienen, en el 87 la Agencia de Protección Ambiental Americana y en el 88 la Agencia de Investigación sobre el Cáncer. Se establecen en esa etapa en América los 148 becquerelios como nivel a no ser sobrepasado, nivel de acción, llaman ellos, y los 200 en la mayor parte de países, ¿vale? Hombre, incluido España para las casas de nueva construcción, porque la regulación vigente en urbanismo dice casas de nueva construcción, 200 becquerelios, casas ya construidas, 400 becquerelios. Ahora queda anulada esa legislación por la nueva directiva y por el Real Decreto cuando, ¿vale? Pero, fíjense, en el 2009 la OMS en este documento ya plantea que no debería pasarse los 100 becquerelios y que en última instancia abre la manga, siempre suele hacer esto, a los 300 becquerelios. Nunca sobrepasar los 300 becquerelios. Bueno, ¿qué evidencia científica revolucionó toda esta historia? Pues sin duda alguna el documento o el estudio de los 7.000 casos y 14.000 controles, que reunió a 13 investigaciones, 13 estudios de Europa, entre ellos, permítanme que no sea humilde, el nuestro de Galicia, y que demostró que el incremento de 100 becquerelios en la exposición aumentaba un 16% el riesgo de cáncer, que confirma también los hallazgos en América, porque un estudio similar se realizó en Estados Unidos y allí encontró que cada 100 becquerelios aumentaba un 11%, ¿vale? Por lo tanto, estos estudios llevaron lógicamente a la OMS a realizar ese proyecto de 3 años que remató en ese estudio que mostrábamos ahí hace un momento. Sobre los efectos biológicos del radón, pois non son moi conocidos, sabemos que hai alguna actuación, sobre todo a través dos estudios de mineiros, nun determinado xen supresor de tumores que se chama P53, que está mutado na maioría, na mitade dos cancros, en todos eles, e que sabemos que é unha mutación diferente a que se atopa nos fumadores. La misión nuestra, nosotros lo hemos intentado, pero desgraciadamente las biopsias solamente pudimos utilizar 70 y tantas, solo encontramos cuatro mutaciones, no era representativo, no era significativo estadísticamente, por lo tanto no podemos hablar en absoluto de ese tema. Pero es un campo de investigación apasionante que debemos, lógicamente, seguir. El efecto en fumadores y nunca fumadores podría ser diferente e a radiación alfa non necesita entrar na célula para producir alteracións, como dixen anteriormente. Bueno, e aquí hai algunhas afirmacións que vou a pasar moi rapidamente. A presentación vai vos quedar aí, se alguén está interesado non hai problema en. Incluso una sola partícula alfa puede provocar daños genéticos significativos en una célula. Solo una partícula, ¿vale? Puede, non quero dicir que o faga, pero que pode, ¿vale? Ah, perdón. La frase americana que antes dixen ali no grupo. ¿Eh? No hay nivel de radón seguro. ¿Por qué? Es improbable que exista una concentración umbral por debajo de la cual el radón no albergue el potencial de provocar cáncer de pulmón. Claro que nos recomendan que non pasar de 100 y oficialmente de 300 o de 200, pero el ideal es el menor radón posible. Por eso esa chorrada de la ventilación es un parche. Es decir, lo ideal es tener el mínimo radón dentro de la casa. Estudios epidemiológicos confirman que en las viviendas aumentan el riesgo de cáncer. El segundo es, fíjense, entre el 3 y el 14%, ¿eh? Según la concentración del país, sería el porcentaje de mortalidad debida al radón en cuanto a cánceres de pulmón. El radón es la segunda causa de cáncer de pulmón después del tabaco. Es mucho más probable que el radón provoque cáncer de pulmón en personas que fumen o han fumado que en quienes nunca lo han hecho. Sin embargo, entre quienes no han fumado nunca constituye la principal causa de cáncer de pulmón. Antes les decía que en estudios recientes nuestros encontramos entre nunca fumadores un riesgo doble para aquellos que tenían o habían vivido en casas hasta la fecha con radón por encima de los 200 becquerelios, ¿vale? Con respecto a los que vivían por debajo de los 50. Por lo tanto, es la primera causa de cáncer pulmonar en nunca fumadores y es la segunda causa en los fumadores. Otras enfermedades, indicios, sí. Evidencias científicas, no. Por lo tanto, aunque aquí tengo alguna cosa puesta, yo les recomiendo que se olviden, mientras no haya una nueva declaración, porque sí, hemos encontrado que la EPOC, la enfermedad pulmonar obstructiva crónica, parece que se asocia efectivamente a concentraciones residenciales de radón más altas. Es un estudio. Hay otro inglés que, desde mi punto de vista, peor que el nuestro, todo hay que decirlo, porque asignan, es decir, no miden las casas directamente, asignan el valor del barrio a todos los datos que tienen. Por lo tanto, metodológicamente, desde mi punto de vista, no es correcto el asunto, ¿vale? Y este es otro trabajo nuestro, residencia en un área, el Radon Prone Area, lo traduciríamos como área de alto riesgo de contaminación por radón. ¿Y qué vemos aquí? Pues vemos que los sujetos que han vivido a más de 50 becquerelios, con respecto a los de menos de 50, tienen un riesgo de 2,7 y además un riesgo significativo, es decir, casi tres veces probabilidad de padecer un cáncer, ¿vale? De pulmón. En general, ¿vale? ¿Y por qué lo asocia? Sí, ¿cómo? Simplemente estamos hablando porque ahora vienen aquí una serie de tumores y todos los tumores no dan significación estadística ninguna, salvo el de estómago, que es lo que comentábamos antes, ¿vale? Insisto, esto no es más que un estudio inicial. Del cual yo no me atrevo a aceptar que esto sea evidencia científica. Cuando salgan tres, cuatro estudios a mayores que hagan o que demuestren esto, pues lógicamente podremos decir que efectivamente. Entre otras cosas porque la etiopatogenia, o sea, el modo de producirse el cáncer de estómago en relación al radón, volvemos a lo de antes, no está nada claro, ¿vale? Por lo tanto, aquí puede haber un sesgo importante de otros factores que no estamos teniendo en cuenta y, por lo tanto, mientras eso no lo podamos dilucidar, es mejor no hablar. En cuanto a la orofaringe, no hemos encontrado tampoco en la revisión que se hizo ninguna relación. Y pasamos realmente a lo importante. Actividades de salud pública. Esto que está en pantalla é o inicial mapa de radón do Consello de Seguridade Nuclear. Para mí, el mapa del Consejo tiene un defecto. Se ha realizado y hemos participado. El tercio oeste de España hemos medido mayoritariamente nosotros, al final tuvimos que tirar la toalla porque no dábamos abasto, pero lo hemos medido. Entonces, aquí diseñaron cuadrículas de 10 por 10 kilómetros y en función de la densidad de población de esa cuadrícula se ponían cuántas casas se medían. Bueno, zonas enteras de Lugo, pues lógicamente que están desiertas, que no vive nadie y que sin embargo a lo mejor tienen una o dos medidas. ¿Por qué? Pues porque hay no sé cuántos habitantes tal y correspondían. Yo, sinceramente, estoy más feliz con el nuestro que con ellos. Ellos tienen 13.000 medidas ahora, nosotros tenemos cerca de 4.000, proporcionalmente de la población gallega a la española, pues ustedes evalúen, es decir, que proporcionalmente salimos mejor. Bueno, diferencias entre áreas. Eu mantuve aquí, isto foi unha charla que fomos dar ao Axuntamento de León, un dos poucos axuntamentos grandes que nos pediron que medíramos, vale? Agora estamos medindo Vigo, todo hai que decirlo, vale? Pero non se lucen precisamente por esta dinámica, ¿no? Bueno, León, que está tocando, lóxicamente, tocándonos, hai unha parte que efectivamente ten maior risco, pero hai unha zona central, xusto onde está tamén o axuntamento, cuyas medidas, por certo, foron, eu creo que o podo decir, foron realmente boas, moi baixas. Aí tendes a situación, esas colores ocre e amarelo, pois son os niveles maiores, e este era o mapa noso de 200 e de 300 becquerels. Unha radon prone area que chamamos, perdón? De que ano é? Este é o último. Nin siquiera é o que está subido. Nin siquiera. Por? E con eso que hai aí ninguén actuou a nivel da administración? Bueno, se eu che contara. A ver, espera un momento. Temos o problema que logo vos vou contar. É dicir, a ver, eso está así, e hai municipios que están en vermello e que teñen poucas medidas e que serán, digamos así, un pouco sesgados. É dicir, non é o mismo un municipio de 10, de 15 medidas que un de 150 ou Santiago que ten 230, vale? Cantas máis medidas teñamos e podamos alimentar cada un dos municipios, maior fiabilidade terá a cor que temos aí. Pero, pola experiencia que temos, cuanto máis medimos, peor. Isto que non nos oiga ninguén, pero é así. A medida que metemos máis casas medidas, esa media aumenta e esta porcentaxe, porque isto que representa, sabedes o que é? O vermello é que máis do 10% das casas superan os 200 becquerels. E, fixade, son 222 medidas, vale?, que superan o 10%, bueno, no, perdón, 222 que superan os 200. O resto son 12 e 79. Por tanto, son máis do 60%, probablemente, ou casi co 70% dos municipios, os que son áreas de alto risco. Vale? Y esto, claro, aquí viene el tío Paco con las rebajas. Cando ti subes o nivel, que pasa? Pues claro, ay, que bien, ya no es tan rojo. Esto es un engañabobos. Sobre todo por lo que dixen antes, porque os 200 becquereles estaban ben postos. Por qué? Porque había unha zona central que qué? Porque era o 50% da dosis efectiva. El 1,2 milisieverts, que era la mitad de los 2,4. Y eso es lo que papamos de la corteza terrestre. Por lo tanto, ese nivel, que es lo que tienen los países nórdicos, Alemania, Gran Bretaña, Irlanda, Australia, Canadá, y no digamos los americanos con 148, es que debería ir a misa. Sin embargo, se sacan los 300, nos los ponen y, por supuesto, nuestro gobierno en el boceto ese, en el proyecto, pone 300, no pone 200. Perdón. Sí, perdón, don Miguel, pero vamos a dar por feito logo que o mapa é moi vermello, porque certamente Galiza pertence ao zócalo granítico herciniano e está considerado foco do radón en España. Pero entón, como é que o mapa do cancro de antes de pulmón Galiza aparecía como dos menos en España, tanto en homes como en No, mulleres? aí non había mapa de. Sí, o que puxo do país, mapa do cancro en España. E aparece No. Huelva e Sevilla como máis onde non hai radón. Mira, para empezar, a ver si no se me peta outra vez isto. Estás referíndote a esto? No, O anterior. o anterior, Sí. sí, Do país. Mapa do cancro en España. De municipios del cáncer. Pero no estaba hablando de cáncer de pulmón. Sí, pero ese teño eu é de pulmón. Teño é un mapa do mapa Pero do cancro. unha das cuestións que a xente ten que ter en conta aquí, Ese. Bueno, unha das cuestións que a xente ten que ter en conta é que ese mapa está feito con tasas estandarizadas. As tasas estandarizadas son sobre unha poboación determinada, que aquí pode ser a mundial ou pode ser a española. Entonces, o avellentamento de poboación de Galicia, en concreto, e a baixa de poboación, pode producir un efecto que indique. Ti míralo aquí y dices: "Hombre, pues salvo los puntos estos de la costa, aquí no aparece que tenga un problema". Ojo, ojo, la mortalidad por cáncer, ¿vale? La mortalidad es una cosa y la incidencia, o sea, el número de casos de enfermedad es otra, ¿vale? Pero non deixa de ser No, es contradictorio por lo que che vou dicir. El problema inicial é o tabaco, ¿vale? Efectivamente. Entón, aí quería ir. no, espera. Entonces, a fracción debida a radón, vale? É o que conta. E en Galicia e nas zonas que vimos antes no mapa, de todo o oeste da península, digamos así, a fracción de cancro, dito de outro modo, si el tabaco es el 80 o el 90% en Valencia o en Cataluña, probablemente en Galicia o en toda esta zona oriental, perdón, occidental, será menor. Es decir, Pero non podemos establecer un arbitrio así, de esa maneira. No, Temos no, que no. usar taxas semellantes para Cataluña e para no, da igual. No. Aí temos que diferenciar o tipo de tabaco. No, que tabaco, no. No, digo, Estou bueno, dicindo que o risco, eles non teñen este problema. Se os cataláns tuvesen este problema do radón, xa estaba resolto probablemente. A pesar das Non críticas podemos contar que se lles con poida afectados de facer. tabaco diferentes No. os de Cataluña e os de Galicia. A ver, ti o que queres decir é que si o radón fose un problema tiñamos que ver no No, mapa unha incidencia maior. No, cuidado, dou por feito de que sí. No, Dou por feito no, que espera, estou que teríamos que atopar tasas de incidencia, insisto, de incidencia, porque a mortalidade é un factor, mellor dito, un aspecto que está influído por moitas cousas. A saber, para empezar, o diagnóstico precoz da enfermedade, los tratamientos, la asistencia, por lo tanto, sanitaria, que non vai ser a misma en Cataluña aquí que en Andalucía, vale? Entonces, cando falamos de mortalidade, cuidado, vale? Entonces, casos novos de enfermidade, isto é o que hai que contar. Pero aínda así, non significa que o feito do problema do radón teña, ou que se estea, digamos, salvo neses povos de Ourense, que, por certo, nesta versión, porque se ti colles o Atlas do Cancro do ano 90, que o podes encontrar tamén en Google, digo, bueno, sí, bueno, Xa os collín en todo. internet, el Atlas lo puedes bajar en PDF, buscas cancro pulmonar y verás que sí está esto aquí, en Ourense, e na parte de mulleres, en roxo. É dicir, busca o nivel de. Pero que quede, isto sí que me interesa, porque é un problema, efectivamente, a nós plantexóusenos. Primeiro, as estadísticas de cancro son moi malas. De feito non hai. Moi malas porque non hai registro de cancro. Hai 11 registros de cancro en España, quero recordar, homologados pola IARC, pola OMS. Nada Pero máis. eso está presentado como o Atlas definitivo, un dos mellores de Europa, eh? España, en España. España, Ah, bueno. escoita, Teño lido. España ten uns cuantos rexistros de tumores. Non é como outros países que o teñen enteiro. Por exemplo, o País Vasco ten un rexistro completo das tres provincias vascas. Por que é tan importante o rexistro? Porque o rexistro pasa uns criterios de calidade que a OMS, cando tú empezas con un registro, te tiene 10 años recogiendo datos y te lo mira con lupa y te dice: el número de biopsias de tal tipo no puede sobrepasar tal. Permítame unha última. Precisamente por eso lle decía este caso, porque me chamou a atención, eu como profano, por eso pregunto a usted que sabe, non? Sí. Precisamente porque no noso caso é moi reciente, acudín tamén ao máis antigo que hai, que é os Estados Unidos. E pasa exactamente o mesmo. Nos Estados Unidos fixen en papel cebola un calco do mapa do radón, que fai 30 anos que o teñen. E puxen o do cancro, o lung cancer, e son contrarios. Donde non está o radón aparece o cancro. E en eso se basou el amigo Cohen, non sei se che sona, para hacer sus estudios ecológicos, ¿vale? Es decir, poner los niveles de mortalidad por cáncer de pulmón y los niveles de radón de los counties, que din eles, ¿no? De los condados. Y resulta que le sale que el radón es protector. Y lleva 30 años el tipo, si es que no la palmó ya, porque no lo sé, lleva contradiciendo a toda la comunidad científica, no es que me contradiga a mí, es que contradiga a toda la comunidad científica. É que é a propia Organización Mundial da Saúde que se contradí a sí misma. No. Como é posible? Sí, no, pero no se contradí en absoluto. A ver, os estudios que eu vos estou plantexando son estudios de casos e controles. Sí, seguro. Vale? Seguro. É dicir, eu collo a un enfermo, mídolle na casa, collo a un control sano, sin cancro, mídolle na casa, termino o estudio, teño 600 enfermos e teño 1000 controles, comparo, calculo os riscos e que me sale? Que nos saleu no ano 92 a 94, foi o estudio primeiro, me salió que por encima de non dos 50, nin dos 100, nin dos 200, por enriba, agárrate, dos 35, dos 55 e dos 148, porque usamos a división americana, os riscos eran 2,3, 2,5 e 2,9. Que significa estas cifras? Pois que son 2,5 veces máis, 2,7 veces máis e 2,9, tres veces máis riesgo de cáncer entre los que vivían con más de 140, o los que habían vivido con más de 148, que los que vivían con menos de 37. Sí, Estos, perdona, estos son los estudios en los que hay que basarse. Los doy por hechos, pero entonces como gente de a pie, descartamos los mapas luego de la organización. Vamos, yo para esto, para la interpretación de la causalidad, totalmente. Los Esto que tú me estás plantexando es una, Pero es que como el mapa lo una discusión como lo eterna presenta de la epidemiología. Una discusión eterna. Es que el mapa lo trajo usted. No, lo traigo, pero para resaltarte esta afirmación, que aquí, en esta cholla tan borrosa, no se ve, o a este nivel. Pero te estoy diciendo, en el mapa de los 90 sí se veía, ¿vale? Pero yo lo que quiero es destacar esto. La afirmación que hacen los autores, que no fui yo, de verdad, os lo juro, no fui yo, en donde dice que la sobremortalidad femenina por cáncer de pulmón en los pueblos de Ourense no se explica por el tabaco. Punto. Porque otra cosa se puede explicar. Y ellos dicen, está claro, por el macizo granítico que tienen las provincias del sur, en concreto la de Ourense. Los mapas, los métodos estos geográficos, o los métodos estos que digo del Cohen, o sea, del modelo ecológico, son, fíjate, cuando yo le explico a los alumnos en tercero, le hablo de la falacia ecológica. El mapa, la superposición o el estudio ecológico de poner las tasas de mortalidad y las tasas de radón es un estudio ecológico. No, si yo no Si tú coges los muertos, mira, si tú coges los muertos. En accidente de tráfico en la AP9 en los últimos 5 años, ¿vale? Y lo relacionas, yo qué sé, con lo que te dé la gana, con la relación de calvos que estamos aquí, te puede salir una correlación maravillosa. Y no por eso diremos que los accidentes mortales de la AP9 son causados porque somos calvos. No, si yo lo relativizo. No, me Estoy refiero. aquí para No, protegerme, estoy intentando explicar la diferencia entre un tipo de diseño y otro. No hace falta. ¿Vale? Comprendo, sí. Es fundamental saber esto, ¿vale? No vemos una mayor incidencia, por regla general, de la enfermedad. Lo que sí sabemos es que hay una fracción de la enfermedad mucho mayor en aquellas partes en donde hay un factor de riesgo diferente, como es el caso del en todo el oeste, no solamente en Galicia, pero en todo el oeste, ¿vale? Sigue, sigue, perdón. No, si me pareció muy. Lo que pasa es que yo qué sé, si. Yo me encantaría seguir hablando de metodología, ¿eh? O deixamos para o coloquio. Pero tengo medo de que o resto da xente, pois, lóxicamente, se me aburra, ¿no? Estábamos en el mapa y estas son las comarcas y ahora llegamos al hecho, ¿vale? Esto está extraído da nosa información da web, ¿vale? Dos mapas, das tablas, mellor dito. Estes son os datos que temos para toda Galicia, ¿vale? Temos medidas hasta a data, isto está hasta son 3.411, pois non é a última versión, son 3.890, me parece, vale? Por lo tanto, os mapas están ben, pero isto non está ben porque non teño as tablas. As tablas son as anteriores, vale? Bueno, e que obtemos? Pois que o 23% de todas as casas medidas en Galicia superan os 200 becquerelios. Recordemos, internacionalmente, que é unha área de alto risco, unha prone area, un radon prone area, las que superan el 10%. Nos estamos superando a nivel global Galicia 23,3 e superando os 300 o 12,1, vale? Vayamos a Noia. Bueno, a Outes, que é onde estamos. A comarca ten 87 medidas, 18,4 superiores a 200, 13,8, casi 14 superiores a 300. Son 87 medidas, que cando baixamos a Outes están las puñeteras 17, que te dicía. Sí. Ojalá tuviésemos en Outes non 17, sino 170. Para qué? Para saber ou para ter unha medida moito máis fiable. As teremos. Pero así, aínda así, unha media de 122,88. As medias son engañosas sempre. Ten unha media xeométrica, de todos modos, que é mellor que a aritmética. E isto é a maior de todas, supera a da comarca, vale? Por suposto, supera a de Galicia, 99,52. E canto é a porcentaxe sobre esas 17, que xa sabemos que é un porcentaxe, en fin, difícil de aceptar? 17,6. Por enriba de 13, perdón, de 300, 11,8. Definición teórica internacional. Estamos nunha área de alto risco, vale? Pero que estemos nunha área de alto risco non significa que teñamos que perder os papéis, vale? Porque isto volve a ser no, isto volve a ser a comarca con Outes aquí, non? Corrixídeme porque eu desto da xeografía son un desastre. Isto é Outes, verdad? Bueno, e que pasa aquí? Pois aquí temos unha sección censal, non tengo ni idea de las seccións censales que tendes, eh? Pero habría que contalas aquí. Unha está totalmente baleira, non sei se é porque non hai casas ou xente, cosa que dudo, ou porque non se mideu ninguna. E hai dúas en roxo, que significa que hai un número de medidas, lóxicamente, maiores do 17, perdón, do 10%, pero claro, sobre un total de 17, pois claro, hai que seguir medindo, hai que ter máis datos, vale? Insisto no de antes, a nosa experiencia é que a medida que vamos medindo, atopamos máis contaminación, máis casas con máis niveis altos. Pero non ten por qué producirse eso en todas partes. Pode ocurrir aquí en Outes que resulta que medimos hasta 50 casas e resulta que ese nivel que poñía aí, canto teñíamos? 11 con De 11 con tal, máis de 300. se reduce ao 9 ou ao 8, non? Pero moito me temo que será ao revés, ou se vai que ouvir. Vaya a medrar, porque medrou en casi todos. E isto, por exemplo, é Noia, que xa mo preparou aquí este rapaz. Noia ten todas as seccións censais, eu non me acordo cantas medidas ten Noia, pois ten, perdón, 86. 48. Claro, son proporcionales á poboación. A poboación de Noia non é a de Outes, entendo eu. Entonces, claro que ten máis, igual que Santiago ten 200 e pico, ¿no? Pero Noia ten o 20,8, por enriba dos 200. E 18,8 por enriba dos 300. Volvemos ao mismo. Área de alto risco. Vale? Perdón. Dime. A miña dúda é, cando facemos medición en casas e despois extrapolamos a áreas de risco, ese é un tránsito un pouco difícil de entender, porque non sería mellor o radón hai na atmósfera? Habría que medir na zona das casas para saber, habrá unha equivalencia entre o radón no ambiente Nada. e No ambiente non hai nada. Agora, Nada. pero habrá, Un becquerel. habrá áreas distintas. No, un becquerel. Si vai no interior das casas, No, ten que ver na atmósfera. Faime caso, Este faime caso. subterráneo ou O radón que sal do subsolo, Pero nun neste sitio será caso, máis que outro. Todos os estudios que teñen feito medidas no exterior dinche que non chegan en casi ningunha área por enriba dos 3 a 5 becquerelios. A maior parte son 1 becquerel, 2 becquerelios, 0, algo becquerelios. Por eso, el tema de aí afuera non nos interesa absolutamente nada. É dicir, o problema do radón é cando se concentra nos espacios cerrados. Entonces, unha pregunta. Nesa casa que octavo piso que tiña 700, no piso primeiro canto había? Non o sei. Home, Si a comunidade. No. Home, se non medides eso. É que, polo que Eu non podo medir eso se o cliente non quere medilo. Pero é que Ti comprenderás que eu non lle vou a poñer a pistola ao peito. Pero é que ten moita importancia. Eu teño, e podo cho dicir, ahora temos medido dúas comunidades en Ourense, unha en Vigo e temos outras dúas en Ourense que queren medir. Cando se poñen de acordo as comunidades, entonces sí, vale? Entonces nos medimos todas as casas ou casa sí, ou sea, piso sí, piso non, vale? Pero entendo a importancia porque vendo a imaxe que puñías antes de Estados Unidos, a casa aquela, a densidade era máis no basement, no sótano, e menos no baixo cuberta. Pois, Salvo que ti nos edificios pasará No, igual. sí. Pero, a ver, eu creo que o dixen ao principio. Ou foi alá. Non sei. Máis ou menos. Disculpa porque non me acordo. Mira, Perdón, a mí por regla xeral, dice, o radón é máis pesado que o aire, polo tanto tende a concentrarse nos sotos, nos garaxes, nos baixos, nos primeiros. E se supone que os andares superiores están máis libres. Tururú que te vi. Sabes por qué? Por regla xeral, sí. Pero a maior parte das veces estou medindo casas e resulta que dormitorio en la planta superior, 1200 becquerelios; salón en la planta baja, 602. ¿Cómo lo explicas? Pois pode ser por calefacción, por circulación interior de aire. Pero bueno, Por circulación interior. Bueno, Porque escaleras, chimeneas, ascensores, que no es el caso en una casa individual, pero en los edificios sí, huecos de ascensor. Exemplo, casa en centro de Coruña, Núcleo, como se llama esto? Histórico, vale? Hai xa bastantes anos desto. Casa con catro alturas, baixo, tres pisos. Ascensor, asombrosamente tiña un ascensor. Cuando medimos, la mayor medida era en el cuarto. Cuando se abría el ascensor al dormitorio, que manda truco, o sea que ya tenían el servicio completo, entrabas en el dormitorio y allí era donde había la mayor medida de radón que vieron los siglos. El tipo que era dueño de la casa, lógicamente, hizo obra. Aisló todo el ascensor, todo el hueco bien aislado, el suelo, no sé qué, hizo, no sé si había hecho una arqueta incluso en el sótano, etcétera, etcétera, ¿vale? Entonces, si no se mide, no se sabe, dicen los americanos. E ti tes que medir. Por eso a mí me preocupa cando a xente dice: "Bueno, e tengo que medir en todas as etapas". Hombre, en todas non. Pero si tú tienes un sótano, un bajo y un primero, y vives en bajo y en primero, olvídate del sótano de momento. Mídeme en donde vives. En el dormitorio, en el salón, ali donde pasas máis horas ao día. Esa é a política que nós seguimos. A intención da miña intervención era simplemente sinalar que tamén habría que mirar en que se diferencian as casas que dan das casas que non dan, porque están no mismo ámbito de zona de riesgo. Era simplemente eso. Abundando en eso, casas antiguas. Canto máis antigua, máis probabilidade de maior contaminación. Por qué? Nin polo granito das paredes, nin nada de. No, polo illamento. O illamento, as novas casas, por moi mala construcción, e sabemos que se fixo moi mala construcción, que haxa, teñen un illamento da terra que non tiñan as casas vellas. Vale? Entonces, isto influye tamén nos niveis. De feito, cando comparamos as casas en función de si teñen máis de 20, de 50 ou de 100 anos, observamos isto. A medida que aumentan os anos da casa, aumenta a concentración de Pero pola contra, a casa vella é máis permeable a circulación do aire exterior que a casa nova, que é máis estanca. O sea que, bueno. Pero, a ver, eso dependerá das, como se di, das características de ventilación que queira darlle a xente. E como explicaba ali antes, me parece, que foi antes, si ti abres as fiestras de arriba, estás facendo un efecto sifón. O radón que está abaixo no sótano, no baixo, vai subir para arriba. Pero saldrá No, sí, pero o que sale en comparación co que sigue entrando non é nada. Perdón. Eu o digo por antes. A ver. Manuel ás 8:30 nos pecha. Acabamos a charla e temos mil Pero preguntas si é unha todos. cuestión milimétrica. Que non, Son as 8, eh? ou non entendí ben, ou me parece que o Ayuntamiento de Noia, que non ten moito que ten menos Non, moito máis. No, como Noia non se pode mirar Noia como pueblo. Estamos falando de ayuntamiento xa por medición. No, estamos falando de E o axuntamento. Ayuntamiento de Noia ten moito máis aquel, pero é máis pequeno que o de Outes. Sí. Non se pode comparar si é por zona, porque entre o Ayuntamiento de Lousame non me dan as contas. Non, é que non sei o que Na medición que dixo usted, que en Noia, comparando con Outes, A ver, espera un segundo. non me dá o tanto por cen, vamos, eu creo que non. Aquí, na táboa, queres dicir? Sí, na táboa, porque A ver, usted que comparou pasaba? Noia con Outes, Sí. Aquí hai si é por metros cuadrados, é moito, non. No, metros cuadrados non teñen nada que ver. Claro. Estamos falando de porcentaxe de casas. De casas. Claro, porcentaxe. O tamaño do territorio. Vale, nada. Na casa, en lugar de tal. Bueno, e esta é a primeira, e vamos rápido, se non me dis. O que vos quería decir era a comparación dunha área de baixa contaminación e de alta. Isto é León. É verdad que solamente hai 40 medidas de casas e en Galicia hai 3.445 no momento que se fixo esta historia, non? Un mínimo de 39, un máximo de 707. En Galicia un máximo de 2.756 becquereles. Porcentaxe maiores de 200, un 12,5 en León, entre esas 40, fixádevos, e un 22 en Galicia, e máis de 300, un 2,5 e un 11,1. Esta é a diferencia entre unha área de alto risco e unha área de menor risco. Por que é tan difícil concienciar a población sobre el radón? Pois algunhas das razóns. Trátase dun factor invisible, inodoro, incoloro, que aparece de xeito natural, non hai magos de la película. É difícil atribuir mortes a exposición a radón, longo período de latencia, non se ten demostrado que afecte aos nenos, non é un risco terrible, o risco non é homoxéneo en todos os lugares, é un risco voluntario, entre comillas, poño eu, porque, sí, claro, cada un vive na casa que quere, o que pode, pero falta de presión mediática, non hai historias sensacionalistas, non hai nada que nos induza a ser conscientes da súa presencia, etc. etc. Los americanos con su pragmatismo nos recuerdan esto, que la fracción de radón de los cánceres de pulmón, que son 20.000 al año según ellos, 21.000, é superior ao cáncer de fígado, ao cáncer de cerebro, ao cáncer de estómago, ao melanoma, al cáncer oral, etc., etc., etc. ¿Vale? Solo a fracción ligada a radón. E este é o meu compañeiro Alberto, que a partir desta información do país, pois lóxicamente empezaron a moverse un pouquiño máis as cousas, por aquelo de que entraba ou iba a entrar a directiva, etc. etc. E o que quería deixarvos xa como final, porque a parte de legislación yo creo que nos la saltamos, que hai unha serie de incongruencias. Tense legislado contra o tabaquismo pasivo e non frente ao radón residencial, cando acabo de poñer que isto é un factor serio, cando o tabaquismo pasivo non quero dicir que sexa desbotable, é importante, pero nada que ver ca impronta que supón o radón. Vale? Polo tanto, é moitísimo máis alto o risco polo radón. O radón residencial é ubicuo, o radón residencial é prevenible facilmente. Como é posible que exista legislación que protexa aos cidadáns frente ao fume ambiental de tabaco e non fronte ao radón residencial? Pois esas son as incongruencias. Incongruencias que eu engadín algún máis, verdad? Porque hasta ilustres colegas y, sin embargo, amigos, podría decir, pero no tengo el gusto de conocer a este personaje que en unha entrevista o 22 de octubre, xefe de servicio de certo servicio clínico que non ten aquí a conto, nin o hospital no que traballa, le preguntaban: "El radón es un riesgo asociado al cáncer, no responsable directo como el tabaco". Eu fixen unha resposta a estas barbaridades que vos vou poñer rapidamente, que non se me publicó ni se me dio contestación al tal. Era medio folio nada más, diciendo, entre otras cosas, que respuestas como esta eran motivo de cero en la pregunta a mis alumnos de tercero de epidemiología. ¿Vale? Pero, en fin, dice: "Los más expuestos deben hacerse estudios de diagnóstico precoz y seguimiento radiológico. Hay que ser cauto, informar y no alarmar". Madre de Dios del amor hermoso, que diría la beata de turno. Primero, no hay que hacer nada con nadie, ni en el ámbito laboral ni en el urbano. Si tú vives en una casa y mides y tienes 2000 bequerelios, lo que tienes que hacer es limpiar la casa del enemigo, nada más, ¿vale? Solo faltaba que encima de haber estado papando 2000 bequerelios, vayamos a hacernos las placas que decían ahí los americanos, ¿vale? Bueno, pues estas barbaridades se están dando. Hay algún ilustre colega de medicina del trabajo, de alguna mutua, que nos enteramos que está recomendando, es decir, que si sabe que en el puesto de trabajo había mucho radón, que está pasando por la piedra, con perdón, a la gente, haciéndole más placas para ver si efectivamente tiene algo en el pulmón. Oiga, mire, no me fastidie, ¿vale? Nada, no hay que hacer nada. Bueno, pues esto lo dice nada menos que un especialista del asunto. Dice: "Hay expertos que aseguran que el radón es la segunda causa de muerte por cáncer de pulmón". Y dice el tipo, con dos narices: "No está fundamentado que sea la segunda causa de muerte. Es un riesgo cuantitativamente asociado, no sé si el segundo, pero el primero desde luego es el tabaco". Ya lo sabíamos. "No se puede concluir que el radón sea directamente responsable como inductor de cáncer, sí un riesgo. El tabaco sí es responsable directo". Bueno, despois do que vos puxen, do que decía aí a OMS, do que din os documentos, yo me abstengo, ¿vale? No lo mando a volver a estudiar la carrera porque no puedo ni me va a hacer caso. Pero esto es demencial, que alguien se preste a contestar preguntas de las cuales no tiene ni repajolera idea, porque eso es lo que demuestra, sembrando, eso sí, la alarma social de la que dice que no hay que sembrar. En fin, un desastre. ¿Cómo debemos de prevenir? Dice: "El riesgo del tabaco, no fumando, y el del radón, como no sea yéndose a vivir fuera de Galicia". Pero vosotros creéis que una persona en su sano juicio, yo no sé si estaba bebido el día que contestó a esto, o es de coña este tipo, ¿no? "No pasando demasiado tiempo en ambientes cerrados o casas de piedra". Vamos, que me voy ahí ahora a la tienda de campaña, al jardín. Esto en un periódico de Coruña, ¿eh? Que hay que tener narices. "Los más expuestos al radón residencial deben hacerse estudios de diagnóstico precoz". ¡No! No tienen que hacerse nada. "Y un seguimiento radiológico", tócate las narices otra vez, "y neumológico. A los que llevan menos tiempo viviendo en esas casas, que utilicen métodos de extracción y liberación de aire, que hay varios. Hay que medir periódicamente cuántos bequerelios por metro cúbico de aire". No tengo que medir periódicamente nada. Mido una vez y si hay mucho lo reduzco. Eso es lo que tengo que hacer. ¿Y cómo lo reduzco? Pues hablando con los expertos que saben de eso, ¿eh? Y haciendo, perdón, la obra que sea necesaria para reducir el radón en mi casa. Y se acabó. Ni placas, ni seguimiento neumológico, ni narices. ¿Vale? Y perdón si me exalto, pero es que cada vez que leo esto me pongo de los nervios. Está claro. De los nervios, ¿vale? Bueno, no sigo porque es algo aberrante. Bueno, la legislación española en este momento está en el decreto 783 de 2001, modificado en el 2010 y en la instrucción de 2012. Que casi todos se pasan por aquel sitio, ¿vale? Ah, sí. Es verdad que hace 2 años aproximadamente, pongamos 3, ha habido empresas, administraciones que han empezado a medir, ¿vale?, puestos de trabajo y tal. Generalmente por solicitud de sus trabajadores, de los sindicatos, etcétera, etcétera. Porque si no, así per se no lo hacían, ¿no? Pero los primeros incumplidores son la propia administración. Hay un registro que, según esta instrucción del Consejo de Seguridad del año 12, tiene que estar creado por las consejerías de industria, las direcciones generales de industria, en donde los empresarios deben medir aquellos puestos sospechosos de tener alta contaminación por radón, declararlos y luego reducirlos y luego volver a medir y volver a decir que eso ya está arreglado, ¿vale? El registro en Galicia está sin crear. Existe en el País Vasco, que no tienen el problema, existe en Andalucía, existe en Castilla-León, existe en Castilla-La Mancha, en Asturias y algunos más que nos han ido contestando, porque ha habido un sindicato que les ha pedido la información y les han contestado, ¿vale? Y por supuesto hasta ahora la contestación de Galicia no ha llegado, ni llegará, porque no existe. Hasta la fecha, por supuesto, no existe. Bueno, ahí tenéis unos enlaces a las legislaciones esas. Esto es la instrucción. Y esto es la nueva normativa europea, ¿vale? Está los anexos, que son lo fundamental, ¿de acuerdo? Y esta es la parte que quiero que veáis. Este es el proceso. Estas son algunas de las medidas constructivas que se pueden hacer para reducir el radón en las casas. Y estos son reales como la vida misma. Este es un colega de Pontevedra, un médico, le medimos, hizo una arqueta de succión, así chapucera, y lo que antes tenía 1451 bequerelios pasó a tener 46 bequerelios. Si hay un sistema que funcione, es esta chapuza que veis aquí, que la puede hacer un albañil, que se le puede dirigir, y que, bueno, que hay cosas que son mucho más complicadas y que es mejor ponerse en manos de un experto y no de chapuzas de turno, porque tengo algún ejemplo que clama al cielo, ¿eh? Hecha la chapuza y encuentro más radón del que había antes, por lo tanto no está bien hecha la chapuza, ¿verdad? Otro caso del mismo tipo, una casa en Santiago, fijaros las medidas, año 10, año 11, año 12, más o menos todas similares, y después de la intervención conseguimos una media de 743, que no es muy boyante, pero que después hubo otra intervención en donde conseguimos que se rebajase a 300 y pico, aunque no esté aquí recogida, ¿vale? Provincia de Lugo, casa con 805 o 700 y lo mismo, extracción de aire del subsuelo mediante una arqueta, 146 y 225 respectivamente las medidas en una y otra planta. Casa en Coruña, 2400, final, 306 bequerelios. Como? Pois a través de separación da parede exterior do monte. Era unha casa destas que tiene unha habitación, ¿cómo se dice esto? Encastrada, digamos, en el monte, y entonces separar. Me decía el bueno del hombre: "Doctor, ¿y cuánto tengo que separar del monte la pared?". "Ni puñetera idea, pero hable con el arquitecto, non lle vaya a caer la casa e non teña a min a culpa, eh?". Bueno, y por último, ya está. Conclusiones. O radón é o segundo factor de risco do cancro de pulmón, é moi relevante como radiación ionizante en algunhas zonas de España, é necesario concienciar á poboación, persoal sanitario e administracións, se non se mide non se sabe, unha frase lapidaria. A legislación vixente e a nova normativa europea obrigan os empregadores a caracterizar a exposición a radón dos traballadores. As solucións pasivas, activas ou mixtas, pasivas son membranas, vale? Non me acordei de citalo antes. Activas ou mixtas son intervencións sinxelas, sobre todo ao construir as casas, e ademais relativamente económicas. Isto es la publicidad de nuestro laboratorio que tendes aí nos asuntos e isto é, pois, como decía, un dos sistemas de medida de radón. Moitas gracias pola vosa paciencia e.